de tabaco, nesta zona en concreto da Costa da Morte temos moi poucas noticias. Hai pouquísima bibliografía e aínda menos datos exactos ou fidedignos, porque realmente eu creo que naqueles momentos, ou polo que se ten comentado, a conexión Rías Baixas, Rías Altas ou Rías Baixas, Costa da Morte aínda non funcionaba plenamente. Que se cree que nos anos da presión ou nos momentos da presión, para evitar esa presión nas Rías Baixas, algúns dos transportistas de tabaco subían hasta esta zona. A marxe norte da Ría de Arousa, algún punto quizás entre Muros e Fisterra, un lugar que cando as cousas se ponían moi feas nas Rías Baixas era elexido para eso. Probablemente como na construción con unións temporais de empresas, UTEs. No tempo donde había grandes narcotraficantes, pero aquí non existían grandes grupos, probablemente se asociaban con xente da zona ou das cercanías da zona para realizar esas descargas. A finais dos 80, principios dos 90, hai dous feitos na década dos 80, diríamos. Carlos Bueren, como xiga a Audiencia Nacional, ordena unha operación por unha descarga moi importante de cocaína nas Rías Baixas. En anos semellantes, 4 planeadoras chocan na marxe norte da Ría de Arousa, morren 3 dos condutores desas planeadoras e, polo tanto, o foco mediático céntrase aí. O que din os que investigan é que nese momento parte dese percorrido chega aquí. En calquera das praias desta amplísima zona. Calquera recanto que reúna esas condicións das que antes falábamos. Niveis de accesibilidade complicada, boas posibilidades para escapar e enormes posibilidades tamén de pasar desapercibido. As crevas son o que trae o mar vai deixando restos de naufraxios, restos de cargas de mercantes. Nesta praia que temos aquí, o mar arriou de todo. Caixas enormes cheas de botes de pegamento alemán, televisores, champán francés Mochandon, algún corpo de cabalo completo morto, seguramente irían a algún mercante e tiveron algún problema, e tamén aparecían fardos de cocaína. Se aparecen fardos de cocaína e se aparecen fardos de outros produtos, é que evidentemente hai dúas posibilidades, ou son navegacións por esa zona que perden, ou senón asuntos que quedaron detrás. A única posibilidade sería situalas na esquina, baixo parador. Por qué? Porque a profundidade, a nivel de ondaxe, as dificultades son menores que nesta zona, que é unha zona con desniveis, con moita profundidade e máis batida polo mar. Por lo tanto, de facerse, que evidentemente eu nunca o vin, nin teño testemunhas, sería naquela zona que era o que se decía. Entón, por aqueles camiños, por aquelas beiradas que cerca do parador, que algunhas non estaban abertas e outras sí, pois poderían de alguna maneira desde ali, por exemplo, dun enorme alixo de marihuana que descansaría nun dos cabazos, agochado nun dos cabazos da aldea de Lourido. Cerca de aquí, a moi poucos kilómetros, na parroquia de Moraime, na ermita de San Roque, que celebra en agosto as súas festas, contaban que chegou a estar durante varios meses un alixo agochado de moitos miles de kilos. Disque, cos que levaron adiante ese alixo, cambiaron a fechadura da porta da ermita. A zona que vai desde Lires hasta aquí, hasta esta praia, en moitos posibles lugares, porque a xeografía, o corte da costa, é absolutamente favorable para eso. Despois, entre Camariñas, Camelle, Arou, toda esa zona, traba probablemente, pero eu dai non teño ningún tipo de datos, tamén se decía, non?
moitas veces se utilizaban, digamos, señuelos para pensar que se iba a un lugar e logo a hipotética descarga tería lugar noutro sitio, noutra praia. Aquí en Muxía sempre se falou dun xeito, digamos, interrogativo sobre algo que sucedía frecuentemente, que eran os apagóns de luz. Aquí daquela empresa que levaba era Electra de Jallas, que acabou desaparecendo, que tiña a súa sede creo que en Cee. Entón, eu lembro que cando era pequeno, pois temporais, no inverno ou no outono, ou incluso na primavera, que nos deixaban o pobo sen luz 6 días. Pero eso era admitido socialmente. Era protestado, era queixoso, porque afectaba os congeladores, afectaba os negocios, pero era aceptado. O que non era normal era que en pleno verán, sin racha de vento, un día como hoxe, con pouco nordés, cun nordés aceptable, de repente, de súpeto, marchara a luz. E a luz volvía, o mellor marchaba ás 12 da noite e volvía ás 4 da mañá, dun xeito realmente asombroso. Cando eso se producía, ti estabas nun bar, nunha cafetería, ou charlando con quen fora, ou con veciño, e a xente sempre decía, descarga, era a palabra que utilizaban, ¿no? Pero insisto en que todo isto é, digamos, forma parte da literatura. Ninguén dos que decía descarga sabía exactamente que se ia producir unha descarga. Organizacións bastante potentes, con moita xente, normalmente ben organizadas, con varias lanchas de refuerzo, en algún caso probablemente con axudas. O libro de Fariña non empeza en Cambados, na terra de Ouviña e de Sito Miñanco. O libro de Fariña empeza na Costa da Morte, que cada quen que saque as conclusións que crea pertinentes. E aparece como gran clan nese momento os vudús. Serían, segundo esas investigacións e outras, pois o clan máis poderoso desta zona con bastante diferencia. E o único contacto que tuven con eles, en un relevo nada que non sexa público, sucedeu no ano 87, cando empezaron a sair noticias sobre eles, e alguén me pediu, bueno, pois quixeron falar na radio. Querían sair ante ese tipo de informacións, desmentindo ese tipo de informacións, e eu consultei con quen tiña que facelo e esa entrevista realizouse no programa da tarde, xerando, por certo, unha polémica da que eu, desgraciadamente, formei logo parte, porque houve un sindicato que se queixou dicindo, e teño por aí os teletipos, acusando o programa da tarde, naquel caso a radio, de trato deferente cos narcotraficantes. Entón, eu consideraba que era unha noticia de alcance, que era unha entrevista que tiña valor xornalístico, e eu consultei con quen tiña que consultalo, a min deronme luz verde e eu fixen esa entrevista. Eu recordo que o que me dixeron é que eles non tiñan nada que ver cos clans do narcotráfico e que non tiñan ningún tipo de relación e que, polo tanto, os cartos que din que tiñan procedían, por exemplo, pois, de premios de lotería, etc. Tamén se falaba de que había sarxentos da Garda Civil que estarían implicados e que favorecerían que se a descarga pois era en Touriñán, pois que estiveran nese momento pois na punta da barca. Como Costa Morteiro, é moi difícil de atopar a alguén que diga eu vin unha descarga. É dicir, esa información barállase, pero sempre a un nivel moi privado. Eu coñecín a persoas que me dixeron que estaban, por exemplo, na praia dos Muiños e que nun momento determinado viron luces, etc., e que notaron escaparon. Coincidamos de maneira case ecuánime en que o asunto do tabaco, como nas Rías Baixas, non tiña un castigo social. Coincidamos, e é outra frase feita desta zona, que cando alguén lle ia ben nun determinado negocio, sempre era a droga. É dicir, a droga sempre se utilizou como unha especie de titular para establecer a fonte de riqueza. Da igual un restaurante que facía cantidade de bodas ao ano,
era pola droga. Un barco que de súpeto se convertía nun dos grandes da zona e tal e cual, esos traen droga. Non é que sexa difícil de demostrar, é que en moitos casos non é demostrable que determinados niveis de vida foran únicamente relacionados coa droga, porque aquí, como en calquera parte de Galicia, hai negocios. O blanqueo sempre nos leva aos mesmos lugares, lévanos a hotéis, lévanos a loterías, lévanos a lugares de negocios, lugares de alterne. Perderon poder adquisitivo, perderon poder de independencia, perderon poder intimidatorio, perderon poder á hora de situar os peóns dentro dos apoios administrativos. Eu creo que perderon poder dentro das propias forzas de seguridade. Supoño que non terán a mesma capacidade, porque a secuencia de controlar a unhas determinadas persoas provoca que haxa moitísimo máis medo, máis posibilidades de meter a pata e, evidentemente, as organizacións cada vez buscaban a escuridade ou buscaban ser obtusas, buscaban ser escuras de cara aos de fora, pero o foco situouse, sobre todo despois da Operación Nécora, todos coincidimos neso, creo, na investigación dos supostos grupos de narcos, nalgúns casos demostradísimos, en outros casos con moitas máis dificultades. Ouviña sempre se queixa de que el solo foi, aínda escoitaba outro día nun documental, que foi condenado por 50 kilos de... Si existe, pero diminuído e menguado. Eu alo menos digo desta zona. Isto non ten nada que ver cos anos 80 ou 90, ou principios do 2000. É que eu creo que esta zona non é Algeciras. A imaxe duns narcos entrando no hospital da Virxe de Xunqueirancé para rescatar a un xefe, a ver, sexamos sensatos. Aquí é imposible. Son outros tempos. Eu sigo sin negar, eu non nego que haxa narcotráfico en Galicia. O que estou dicindo é que noutras zonas de España está entrando permanentemente, e vémolo nos medios de comunicación. O tema de ter un alixo, supostamente, na igrexa de San Roque, durante varios meses, cidadáns marroquíes escapando por un monte, un tiroteo aí na aldea da Boi, conexións coas mafias internacionais, é moi posible, é moi probable. Evidentemente, se as tiñan nas Rías Baixas, por que non aquí? Hai unha xeración en Muxía, non tantos como Milanova de Arousa, que morreron, rapaces de 20 anos, de 25, de 30, son varios xa os mortos. Normalmente casos relacionados todos co consumo de droga, pero tamén os hai en Fisterra, tamén os hai en Camariñas e tamén hai en outros lugares. É dicir, eu non creo que sexamos distintos a outros lugares. Non é que non quixera enterarse, é que en moitos casos non era fácil de enterarse. Que número de persoas deste concello puideron ver unha descarga? Ínfimo. Que número participaría nesa operación? Limitado. Que número vería unha descarga? Máis limitado aínda. Si é certo que un dos, creo que era fillastro de Laurano Oubiña, chegou nunha planeadora, eso é algo que tamén está aí, pero eu creo que isto está todo unido a que se nun lugar hai unha enorme presión, ti escapas para outra zona. Apagóns, fardos polo mar abaixo, sospeitas, pero sempre, evidentemente, dentro non dunha lei do silencio, que me parece exagerado, pero dunha lei de sobrevivir. É dicir, ti non estás permanentemente mirando o que fai o teu veciño. Sabes por qué? Entre outras cousas, porque é veciño teu. E iso, aquí, alá, en outro lado, manda moito. Eu con eso non estou facendo unha apoloxía do silencio, non me malinterpretes. Estou dicindo que se é veciño, é veciño. É veciño antes que narcotraficante?
hai narcotraficante antes que veciño? É que esas son preguntas. Eu personalmente non coñezo a ninguén que denunciara unha descarga, pero pode ser por diferentes razóns, por medo, por non intrometerse, etc. etc. Por eso a lei do silencio funciona, pero non funciona tamén polo medo, funciona polo que dirán, pero funciona porque son veciños os que vas a acabar vendo no bar da esquina, na festa da patroa, e todo eso provoca. Aquí de feito houve problemas, xente que foi detida, a moita menor escala, faláronse de intermediarios por axentes do Servicio de Vixilancia Aduaneira nacidos aquí. E vouche dicir unha cousa, é un asunto nada sinxelo de levar. De acordo, estás cumprindo co teu deber, que é investigar e deter os presuntos narcotraficantes, ou intermediarios ou transportistas. Pero son veciños. Eu creo que calquera galego entende esta reflexión. Trapicheo, o que queiras. Pequeno trapicheo, o que queiras. Vendedores en calquera lugar, os que queiras. Vendedores anónimos, os que queiras. Grandes narcotraficantes no San Xoán no mes de xullo e agosto do ano 2019. É un falar. Eu creo que son tempos de noutrora. Tempos que pasaron. Tempos que hai que velos a través do retrovisor e dunha mirada tamén moi crítica. Que hai crebas que veñen polo mar abaixo e hai crebas que son buscadas como eran dos naufraxios, pero que eu creo que cada vez atopamos menos.